Os campis comenzan a recibir as primeiras reservas e moitas consultas sobre a súa apertura. Con instalacións en Ribeire e a Pobra do Caramiñal, o camping Ría de Arosa prepárase para abrir o próximo luns, un de Malia que podían abrir na primeira fase da desescalada, a maioría dos campings realizarán a súa apertura nas próximas semanas. Así inaugurarán esta extraña tempada na que as mascarillas será o novo complemento. Porén, os seus xerentes mantenhen o optimismo ante unha campaña na que a natureza sairá gañando e con ela este tipo de establecementos onde o contato coa natureza é a primeira premisa e cun modelo de alosamento que permite a intimidade das familias e con elo o distanciamento entre persoas. Achegámonos ata o Camping Ría de Arosa con instalacións na Pobra e en Ribeira. Prepara a súa apertura para o 1 de suño e xa están a recibir as primeiras reservas. Concretamente, no día de ayer, nos solo pola tarde tivemos como 12, 14 ou incluso máis chamadas preguntando cando íbamos a abrir, Ábrese xa ora para a próxima semana, o día 1 de xunio. Eh, e a partir de xa se empezaron a tomar algunhas notas para para reservas para o mes de agosto. a ser un verán atípico, son optimistas e agardan realizar unha boa campaña se non orden máis contratempos. Si o tempo axuda, eu non teño medo este verano, porque a xente está moi deseosa de, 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 o contacto ca natureza, e o camping é, de xe por oxe por a mellor opción de estar en contacto precisamente, eh, por unha parte, ca natureza, por outra parte, cos amigos que ano tras ano se veñen reunindo no camping. Entón, se si non hai rebrotes, se si o tempo axuda, e a, a velutina non nos ven a tocar ou os incendios non nos veñen a tocar outra vez as narices pode ser un bo verano eu creo que, bueno, que o COVID está aí pero somos personas conscientes e vamos a tratar de pola parte eh, os protocolos que nos dá a Xunta de Galicia e Sanidade e por outra parte a conciencia colectiva pois que non debería de haber moito problema Dende a dirección do Camping Ría de Arosa manteránse todas as directrices para garantizar o cumprimento das medidas establecidas polo goberno e apelan sobre todo ao sentido común das persoas. Este ano prevén ampliar a plantilla para reforzar o servizo de limpeza e a cafetería. Medidas son o sentido común, É o sentido común, que é o máis común dos sentidos, pois a xente está cansada de oír nos medios de comunicación, nas televisión sobre todo, o que hai que facer e o que non hai que facer. Por outra parte, na nosa empresa, pois temos que levar unha serie de directrices, por exemplo, eh nos lavabos que haxa individualidade, eh que non haxa aglomeración nos aseos, nas duchas, na piscina mismamente e na playa, que a cousa xa municipal ou gubernamental, de ir parcelando ou, que volvemos ao que dixen antes, o sentido común de non estar todos xuntos, sino que de marcar unhas distancias. Pois eu penso que no servicio de limpieza hai que reforzálo. Penso que na cafetería pois, tendrá que haber unha persona que é a que leve todo o sistema de eh, que a xente se poña o hidrogel, que se vaya... Bueno, volvemos ao que che dixen antes, sentido común, sentido común e sentido común. Porén, Manuel Domingo Rodríguez destaca que será un antes e un despois no que se irá gañando a natureza e no que todos debemos tomar conciencia de respetala. Eu vexo un antes e un despois porque a propia naturaleza está nos dicindo que xa, que xa basta. Entón, o que temos que facer é adecuarnos un pouco a eh, facer facer reciclaxe correcto de medios eh, disponibles que, que, que nós mesmos tomemos conciencia de, non, de non agredir a natureza. Eh, penso que, hoxe por hoxe, a opción máis ecológica sigue sendo o camping. Desde fai moito tempo, e eh? vouche contar unha anécdota. En Andalucía hai hoteles que lle montan tendas os rapaces dos matrimonios, eh? bueno, de non matrimonios, montan lle tendas nos jardins para que os rapaces disfruten como se estuveran un camping. O sea que, para que vamos a montarnos un hotel se si o camping xa che dá todo o contacto ca naturaleza?